Especial Podcast. É a segunda parte de algo que creamos aí atrás. Sí. Estamos en Rábade. Claro. Cruzamos a ponte Romana. A ponte romana. Sí. Moi boa ponte. Moi boa ponte. Moi boa ponte, como, o sea, moi boa ponte Está como guai, ponte romana e como ponte. Sí. A nivel funcional, de 10. A nivel de, o sea, do que é cruzar un río, un bo río, Sí. un riazo, O río que ten así moito... Brezo. Sabes como este moquiño? Ah, moquiño. Como que moquiño? Que dices? Que é como un alga de río. Pero ese non é brezo eso. No. O brezo é de monte. Non é de río. Chámanse algo así tamén, non? Ah, pode ser brezo de río. Non sei. Que é como un rollo así... Por un brezo tuyo. A terciopelado. No, como é? Non é a canción así. Como é eso? Ai. Como terciopelo, a ver, sigue diciendo esas palabras, Alberto. Esto, Eu creo que se me entende. Que Rábade, el parece concello unha del tela, amor. que Cuidado. parece unha tela que arrastra a corrente e fai así formas sinuosas. Sí, joder, sí. Lo chamo yo Moquiño, moquiño, terciopelo, tío. de repente saltasme un moquiño. ¿Sabes? Que como... Eso así, hai que tocar todos os paus. Sí, por Rábade, Rábade. terra de... Eu vine pensando, era terra de Jorge Coira, o director de cine, e terra de Teresa Portela. Non era Teresa Portela é a palista, non? É a piragüista. Pode ser. Teresa Romero, a do ébola. Ostras, Teresa Romero. a de Era Excalibur. Teresa Romero, a de Excalibur, A de sí. Excalibur, vale. Roberto Trasorras. Roberto O mago Trasorras. de Rábade. Chamaño mago de Rábade, tío. Sí. Ostras, que chulo, Que tío. non corría nin para escapar da morte, vai. Pero non lle facía falta, tío. Xente que ten técnica non lle fai falta. Bueno. Fixo carreira no Rayo, non? Sí, despois do Celta creo que foi o Rayo. E aí sí que o petou máis. Moita xente ilustre, contemporánea, de Rábade. De Rábade. A verdade. Porque non vimos totalmente a... Porque, por exemplo, un huevo en cada mano e non sabemos nada da historia de Rábade, pero... pero que famoso ou famosa hai de Outeiro de Rei? Así, abuela pluma. Non me sale ninguno. Non sabría Non dicir. me sale nadie. E non Es que queremos, aquí estamos nos saltando... sin duda, e non queremos con isto caer... Joder, estamos saltando a gente que entrevistamos algún outro programa, a Juan, a gente coñecido que... Vaya, sí. Que fixo Sí, bajo cosas interesantes. Sendo Galicia como é, pois sí, seguramente. Pero que non Sendo queremos... Galicia como é. A ver, que ao final... Cuna de innumerables pero persoeiros. que nos coñecemos todos, máis ou menos. sabes? Sí. Digo que con isto non queremos entrar na mítica guerra de vilas Sí, próximas. pero a nivel, o sea, Rábade caja bastante por Outeiro de Rei, ¿no? Hasta ahora, quero decir, Claro. ¿Por qué está grabamos? feo que dijamos ahora que xa cruzamos a Claro, ponte, ¿por qué grabamos pero menos primeiro mal que cruzamos a Outeiro de ponte Rei? e deixamos atrás esa Ahí, pesadilla ahí está. chamada Outeiro de Rei. Eses clasistas que non permiten visitar os seus pazos. ¿Cómo me podes visitar un pazo, joder, tío, sabes? É que Propiedade privada non visitable. aquí en Rábade, para A ver. empezar, polo menos, na parte visible non hai pazos. Non hai No que estamos terreno ahora non se ve. nobiliario ou Non se de ve alta alcurnia. Pazo free, ahora mismo. Pazo free, total. Pazo free. Despois, Rábade, que isto igual é defecto de profesional, pero é esdrúxula. Sí. Que aí sempre... Que ten unha sonoridade guai. Rábade. Eu sempre penso en Rabadilla, non sei por Por qué. supuesto, claro. Bueno, porque será. Porque comparte a mellor 5 das 6 letras que ten, ¿no? Sí. Oh, mira, a mí non sei que pasa en el cerebro, que cuando escucho Rábade pienso en non- Rabadilla. Pero non penso en rabear, por exemplo. Vale, bien. Acosta que el que... Nin en abade. ¿Ten algo que ver Rábade con Abade? Cuidado aí. El Abade R. Rábade, como os coches que lle poñen R de turbo. Hai Sí. unhas líneas que son como R, non sei que. Será Igual- un Abade que iba, pero... Igual Que facía as súas labores, a súa labor monacal, pero a toda a puta hostia. Todos dixeron, hostia, este Claro, sitio de claro. aquí... turbo diésel. Ou pode ser que a primeira proba de concepto de fibra óptica fixerase nunha abadía e R dixera dixo, bueno, proxecto piloto, Claro. R Abade. R abade. Rabade. Non se mola o tema este das abadías e dos monasterios, o tema este todo das cousiñas que teñen ali como propias. O que Léase- se fai. Sí, dúas Sí. cousas. Unha, o tema da música, obviamente, este rollo de Sí. o canto gregoriano, Sí. os cantos, Sí. todos estes que hai así de Benedictino. benedictino, Cisterciense. cistercienses, cantos, sí, todos estes cantos. ¿no? Sí, sí. Todo ese rollo de cantar, tío, que é como, vale, hora é labora, pero claro, eles que fixeron, na parte de hora dixeron, pois aquí puto show, Claro. sabes, en plan,
Ora permítenos cantar facer aquí tonalidades Festa loquísimas rachada. Pois apostaron por eso e nada máis, tío. Sí, sí. Si eso chega a pillar hoxe en día, porque ahora está un pouco de capa caída o tema, Vaya, mono, sí, sí. tal. Eu, que teño que dicilo, cando viaxo por aí, a veces bajo un monasterio Algún se me cae, monasterio cae, sí, sí, sí. e sempre che din eso, que aquí falta fe, porque tal, a xente Sí. non me aquí e tal. E dinche cosas, pero aquí tenemos internet, sabes? Dinche cosas como, Ah, vale, entón claro que... no, hombre, pues xa está, tío, sabes? Claro. Vou estar aquí rodeado. Celibato, pobreza e outro, pa'lante. Vou estar aquí rodeado de esta panda de, De inadaptados, de putos con todo o inadaptados. cariño do mundo, son inadaptados. Sí, sí. No, si a persoas máis interesantes do mundo son inadaptados. Tamén é No. certo, sí. Pero, polo que sea, eu non quero verme rodeado Non, desa non xente. apetece. Sí, non. Non apetece. Non apetece ni nada. Ainda que teño pensado jueves, o tema do monasterio, porque me gusta despertarme cedo, que si, eu creo que na miña Sí. A ver, cronobiología, Sí, o sea, a miña forma de organizarme os Sí. meus órganos ao longo do día, creo que Eu creo encaixaría. que a vida monacal pode estar guai nestas míticas cousas que nos dan de retiro espiritual ou de pasar unha etapa, Un tempo. unha época, sí. Pero non firmar un cheque por vida. Non, claro, no. Pois, eu, non crees que se estuvese en eso a día de hoxe, que sería hora de labora, sí, pois, colle, arráncome por, non Sí, sei sí. se trap, pero, que é un Pero a mítico, ver. non? Facer, poñer vamos a acercar la iglesia a los jóvenes, Sí, e poñer sí, a sí. facer trapalladas desas. Xa. O rollo, a ver, por exemplo, o gospel está moitísimo máis guapo. Ostras, Tamén sí, por tempo, pois obviamente é máis actual, non? pero e despois outro rollo que mola moito do tema abadías, joder, a cerveza, tío. Sin duda. Cerveza da abadía. Pero eso é máis de Bélgica, Bélgica, de sí, sí. Alemania e tal. Mm. Aquí hai abadías, pero non hai birra. Bueno, hai xente que vai facendo, Bueno, vanse sí. facendo recetas. Pero non é Igual dijo tradicional. algo agora que tens que meter outro pitido, pero Vale, os de sí. fixeron agora a cerveza de... Xa, pero quero dicir que nas abadías que hai por Creo aquí que ahora, quinda que metas o pitido, como dixen eso, a xente vai atar, vai saber de que estaba falando agora, pero... meto pitido Te meto o pitido. a todo, e xa está. A todo. Digo que nas abadías non hai tradición de facer birras aquí. Pero mira que listos foron, que foron a facer cerveza, non foron a facer outra cousa. Eso era O sea, porque non fixeron un deixaron kéfir, tío. deixaron o Kombucha. cereal. Foi aí unha serendipia destas. De deixar o cereal aí tal, foise esa Ese o que pinza. din. É o que Ese o que din, sí. porque cando ven o obispo e tal, en plan, que faces aquí todos, que teras unha chea todos que non vedes puto camiño, sabes, que estades todos aquí. A ver, pero teñeno moi en plan, fácil. no, cruzouse non sei isto. Mandato de Dios e a chupela. tampouco íbamos a tirar, porque Claro. a cousa que che sala. Claro, Outra cousa que te quedes e que bebas. claro, ¿Sabes? sí, En sí, plan, sí. No, es que esto se fastidió tal. No, que te jodeste lo bebeste, Claro, ¿sabes? sí, sí, sí. En plan de, no, es que esta planta creció aquí y entonces después quitamos los cogollos, los secamos y los estuvimos curando una temporada y, Claro. y ahora me está E haciendo aquí pillamos papel de arroz, un dos papeles. Fixemos así, sabes? Fixemos así, que non nos vamos tirar e tal, non sei que. E outro tiña dous papeles caeulle saliva por un lado, tal e cual, e quedoulle pegado aí como en L, e dixemos, mira que guai, unha L. E aí foi. Raba de tío. Pero claro, ao final... De repente, sí. raba de tío, raba. Ao final tes voto de castidade, voto de pobreza, Mm. voto de obediencia, creo que o terceiro. De obediencia. Obediencia. Ese xa Tes que é- obedecer o teu superior, o papa en última instancia. Sí. Entón, claro, o corpo ten que desfogar por algún lado. No, a ver, pareceme coherente que quen dese con algo así fosen religiosos, que están moi coartados na súa Sí. vida tal. Que a grieta legal que teñen que Claro, aproveiten. que hai que mandanguear por algún lado. Sí. Birra, pois mira, birra. Pues garimbas e listo, tío. Mellor eso que outras cousas que fan que están peor. Mm. Aquí que cada un. Totalmente. Dis polos dulces estes, non? Que están Sí. cargadísimos de azúcar. Sí. Que outra cousa, E non Na parte, o sea, isto vai dulces cargadísimos de azúcar non é unha metáfora para dicir nenos pequenos. non estamos falando de dos prepúberes como como alimentos petados de sacáridos, no, estamos falando de dulces. Sí, Dulces. mantecados, todo Mantecados, todo este abanico de todo este abanico de cosas son ser blancas, suelen tirar moito polo blanco, polo ¿sabes? azúcar glass, sí. Polo azúcar glass, Sí, tío, sí, de sí. sempre ven un hueco para meter un pouco de Igual azúcar glass glass, tío. é un monxe alemán. E non é por cristal. Claro, non estou pensando, Pues porque, claro, claro. é como Frau Glass. Para, que estamos aquí falando jijaja, pero a mellor sí que é así, O mellor sí.
Rábade. Rábade, ponte romana. Pois eu creo que moita das tecnología debería terse quedado nos avances que fixo Roma, tío. Eu creo que, mira, Bueno. o culmen da tecnología como tal, ¿no? Sí. Ponte romana, perfecto, acueduto, levar a de un lado para outro. Eu creo que o culmen aí, tío, foi o tema do viño, tío. Sí, estivo ben. Conseguir que de aplastar uva e que Sí. se poñan pochas, conseguir eso, que este delicioso, aí o home non tiña que aspirar a nada máis, tío. O ser humano non tiña que aspirar a nada máis. É unha cumbre. Sí. Ostras, tío. É un... Ti pensa Sí. todas as tecnologías que viñeron despois. A nivel alcohol, dis. A nivel de tecnología. Sí. A nivel de tecnología. Co A que nivel de estamos avance. grabando, A sí. nivel de avance. O coche, o tal. Tal cual, tío. A ver, con viño pódese vivir. Comigo podes facer vida. Quero dicir, non. Empezo de novo. Sen coche podes vivir, pero sen viño, sabes? Eu afirmei, en plan, asumei. Estou tan a tope con todo o que me estás dicindo que, en plan, de repente faz un argumento a contra totalmente Sí, e non me baixo, tío. Que tamén, Non me baixo. que tamén tiña razón. Hombre, Con viño está guai que nos pódese tiremos da vivir, ponte. Sí, por suposto, vamos, colle as cousas aí. Un momento tirámonos. Que desgraciado. Sí, a verdade é que viño é bastante... Tiene que deterse aí, tío. Hmm. Hai unha expresión que usa un colega que aparte controla bastante de viño, que cando quere falar dun grupo de personas que están bastante a monte, que en plan, fuimos a un garito Sí. e la gente aí estaba sin romanizar. Sinónimo de montuno, ¿no? Sinónimo de, non de montuno, de embravecido, Sí. de aí, sabes, non regían as normas da sociedade actual, sí. Sí. Pues está guai, eh? Aí non chegaba o código penal, Sí. lo que fose. Facía tope na porta, sabes, non pasaba. Pois apunta esa expresión, sí, pareceme guai. Está sin romanizar. Despois tamén está o mítico rollo dos Monty Python, ¿no? Que han hecho los romanos por nosotros. La vida de Brian, sí, eso. Que ha hecho romanos por Que quería introducirlo de algún xeito, non? O acueducto. Sí. Tires moito... Eu creo que Vida de Brian foi a peli que máis veces ven na miña vida. Eu creo que unha vez vin máis Los Caballeros da Mesa Cuadrada, por exemplo. E vin máis faime moita gracia John Cleese, por exemplo. Hostia, John Cleese é a persona Así máis graciosa por do separado, universo. sí. É a persona, o sea, ese rictus serio é que... Sí, ten así. Ti sí que terías un pouco rollo John Cleese, eh? Sí. Sí. Home, o tipo aguanta Ai, bastante. que cara de contento puxastes agora que te chegue. No, eu estaba pensando Yo puedo ser John Cleese. Todo contento. Estaba pensando en que o tipo terá 80 e pico anos, está estupendo. Sí, está Estaba claro. pensando a nivel fisiolóxico, biolóxico de embellecer como John Cleese, Ostras. pareceríame estupendo. Mola Esos son moito graciosos de... xa, pois mira. No, que era? No enterro de... Sí, De Graham Chapman, era? non sei. Graham Chapman, creo que era. Pode ser, sí. Brian. Sí. Joder, aquelo está... E non Kobe, senón Kobe Bryant. Graham Chapman. Por que Dixeches Brian? Brian. Brian Chapman. Uf. Ai, Alberto, a veces cóstame tanto seguir chorribo, tío. A veces cóstame tanto seguir chorribo, tío. Que é como... Xa hai 3000 putos saltos no xogo que estás facendo de vincular palabras entre sí, tío, que... Rábade. Rábade. Sí, que no enterro de Brian, Uh -huh. que cantaron a canción de... Sí. Always look on the Sí. bright side of the life. Of life. John Cleese, creo que fora John Cleese que era o epitafio, epitafio non. Un texto que deixou Epifanio. o finado. Epi. San Epifanio. Como era? Como se chama? San Emeterio. No, San Emeterio é outro, pero Epi era Epifanio. Epi, sí, supoño. Epifanio, sí. Sí. Que deixara escrito o finado, Brian. Non recordo que dicía, pero era moi gracioso. Ostras. Había o rollo de que dicía por primeira vez fuck nun... Pode ser enterro, eso. había ese rollo Sí, de... pode ser por aí. E que tamén, cando vin ese vídeo, tamén vira un vídeo dun irlandés que morrera e pediu, o sea, él, sen que a familia soubera nada, señor maior xa, pediu gravar un audio. Puxo un audio no enterro, non? E ninguén sabía nada, e dixo, cando morra, porque xa se veía un pouco aí regular, Cando estén poñendo, non era que estaban poñendo... cando estaba baixando ou estaban botando terra, Sí, non sei sí, que sí. clase de ritual teñen aí, poñede isto.
era o tipo grabando, o sea, como se estivese dentro da caixa dicindo deixademe sair, tal, non sei que. E a xente estaba, pois, Descojonándose. era unha situación como que estaban chorando e tal, pero cando escoitaban era plan clásico del viejo o Riley que está aí o que sexa. Que me fiastes aí o irlandés, Home. Oh, really? Sí. Está moi guai ese Aí libro. justamente morreu hai pouco Norm Macdonald, o cómico norteamericano, non sei se controlabas. Non? Bah, o teu rollo total, Sí? sí, pode chamelar moito, sí. Pois morreu aí nada. Era unha cousa que Rip. non sei, un podcast que tiña ele e tal, preguntábanlle como sería o seu enterro, ou se morrese e tal, e xe, a min toda esa moida que di a peña de Se morrese. sí, No caso de que no morras. caso de cando morras, sí, tes razón, cando morras, como che gustaría que fose, e dicía, a min toda esta movida que di a peña de que quero que sea unha fiesta e tal, eso nada, tío, sabes? Xa tendes tempo para rirvos ou que queirades, tío, no meu enterro hai que Sí. chorar e pasar as putas, tío, que joder, tío, Sí. acabo de morrer a que hostes andades, tío. Claro. Aparte un tipo que adicou toda a súa vida a que a xente rise, a pasalo ben. Entón, é o momento no que a xente podería chorar Ti hubo por algún él. enterro no que especialmente vivises algunha situación divertida ou así? Recordas? Non fun a moitos, cousa boa, pero gracioso non. O sea, tampouco de estar fatal, porque, bueno, é algo normal. Eu creo que teño... O que me tocou. O único que pode ser gracioso é que no enterro da miña aboa fomos todos os primos a tomar algo a un bar que estaba enfrente Sí. ao cementerio. Mm. Cementerio O tanatorio. ou tanatorio, Sí. sí. Creo que era o tanatorio. Estamos todos aí medio pachuchos, pero tiña unha fame terrible, tío. Marqueime un bocata de jamón asado, estaban todos como co estómago pechado, pero tiña unha fame criminal. O mellor bocata de jamón asado que comí na miña vida, Uf, enfrente ao cementerio de Pereiró, en Vigo, tremendo. Non sei como se chama o bar, creo que Pereiró incluso. El viva el bollo más que nunca, Criminal. El viva el bollo más que nunca, tío. Aparte, como era mítica Qué desgraciado, aboa de comer de tal, e de cebarnos, clásic, Por ti, abuela. a posteriori pensei, Un ovo frito. nin tan mal. Sí. Voy a largar ahora. Sí. Quedastes con fame, Viste toma un ovo aí. frito. Tal. Fago Pareceme un ovo unha frito. homenaxe guai. Eu recordo, Pero- mira, falando de abuelos, o meu avó morreu ano pasado Era todavía época Covid, era xa Certo, sí. se podía desplazar a outros sitios, pero era como a primeira vez que abrían o confinamento por concellos e tal, o peche perimetral. Empezaban todavía aí, porque eran os primeiros enterros nos que podía ir peña ao tanatorio. Sí. Era como un límite dentro do tanatorio de 20 persoas, na parte xusto na que está máis na sala, digamos, esta na que está o corpo presente e tal. Aí solo podía haber 10 personas, mascarillas, nadie nos estábamos nin medio acercando. Sí. Foi moi raro, obviamente. Porque había moita xente que non víamos desde fai tempo, Claro, sí. xuntado coa morte da avó e tal. Dentro de todo eso, os do tanatorio tiñan como menos xente da normal traballando. E non só eso, sino que, sabes que os do tanatorio normalmente usan como uns trajes como do Corte Inglés, como de plastiquete, sabes? Sempre van con un traje así estándar, medio que sempre queda un bien pouco vestido. grande ou pequeno, Sí, pero sí. estes trajes así Sí. intentando fingir unha Sí. seriedade, Sí, porque, sí. porque a nosa tradición pues, reclama eso. Sí. Pois o tipo do tanatorio de Muros, tío, que aparte mola, porque, joder, non o conozco personalmente, pero bueno, é medio Quasimodo, sabes? É Sí. contrafeito, digamos. Sí. É un ollo... Non é asimétrico, pau. Non, por dicilo así. Sí. O tipo- Non é simétrico, non? Sí, o Vale, tipo vale. falache normal, só Sí. en plan... en plan, las persoas feas non poden falar normal. No, pero o tipo pejalle moito o seu traballo, digamos. Sí. Pois o fulano, tío, non sei se era porque non sabía como iba a ser a situación ou tal, pero en vez de vir con traxe, estaba cunha camiseta, o sea, estaba poñendo as flores, sabes, o típico onde Sí. está esta vitrina, onde está Sí, xusto. o ataúde, estaban traendo as típicas coronas de flores, e o tipo iba cunha puta camiseta, estou poñendo a situación de todos cas mascarillas, Sí, situación loquísima, sí. desinfección, situación de, sabes, de apocalipsis futura. Sí. Era este rollo.
Pois o fulano iba coa camiseta que poñía cun dibuixo aquí rarísimo de peli de terror e poñía Paranormal Activity. Mientras estaba pasando todo eso, tío. Que foi como... Xa. Joder, tío, non hai un pouco de humor aí dentro de... Sí, totalmente. Vaya jugarreta nos fixo, tío. Foi como... Igual non foi accidental. O tipo dixo, El tipo dixo, vamos a jugar. Mira, tío, Sí, levamos uns meses todos pechados na casa, Claro, sí. morreu este señor, non vamos a... Por lo menos. A pillarnos sí. de... Joder, a qué guay. tomar, tío. Sí. Paranormal Activity, me cago en su vida, tío. Sí. Pois... Pois aí foi, tío. Rábade. Cando perdemos fío, rábade. Bueno, Home, é un P que temos aí sempre. competición, puntuamos rábade con respecto ao Outeiro do Rei. Pillamos 3 movidas e puntuamos as que é mellor rábade Vale, e que é mellor veña. Outeiro do Rei. A nivel de Ponte Romana, empate. Tablas, sí. Tablas. Tabulae. Tabla. Que non sei se está bendito, ni siquiera. A nivel de sonoridade e acentuación, Rábade. A nivel famosos, a nivel famoso Rábade, tío. Entonces, ¿qué? Paliza 2-0. Paseo militar. 3-1. Paseo militar de Paseo Rábade. militar de Rábade. De Rábade. Nada, seguimos. Veña, vamos a outra Veña, cosa. sí.